porta da escola e a campana resoaba co seu eco sobre o bar. Ollei arrededor e o soño lento, agardando o espertar do pobo meu. Matinaba collido a esperanza que a escola ninguén hoxe fallara, e o camiño tan longo que quedaba puidera non facer todos os nenos, pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Atopábame envolto en brancas sábanas, como un neno xogando con ser héroe. Pero soño iso soñaba, a realidade estaba fora da miña mente. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Que soño me atopaba ante eles, ante seus ollos pedindo tantas cousas, e que pouco lles podía dar o mestre. Somente só ensino do outro mundo que está fora. Os meus oídos un murmullo me chegaba. Digo, mestre, non deixes o empeño, porque teu premio será estar con eles na súa vida xa por todos os tempos. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Atopábame envolto en brancas sábanas, como un neno xogando con ser héroe. Pero soño iso soñaba, a realidade estaba fora da miña mente. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Pero o soño foi un sono e eu non estaba ali. Todos imos dar comenzo á terceira conferencia do 13 ciclo de xornadas de información sociosanitaria que levamos celebrando aquí en Outes pois xa fai 23 anos que levamos con isto, e esta conferencia é a terceira deste ciclo, pero é a 99 de todas as que levamos celebradas hasta agora.
Como sempre, dar as gracias para que isto funcione o Concello de Outes, o Centro Social, o Centro de Saúde, a Bisbismur, que, como digo sempre, este é o detalle que lle dá a xente da Asociación de Discapacitados da Bisbarra de Muros e Noia, a Ponte do Ruso, despois a Miras, e a vez que é o detalle que lle damos o ponente feito pola Asociación de Discapacitados. A Ponte do Ruso, que está aquí moi cerquiña, un día que teñas tempo, pues, tamén a podes vir mirar en directo. A Asociación Cultural Terra de Outes, temos aí a Vicente, que antes de que acabemos a conferencia xa estamos na nube, e xa está a conferencia por aí rulando, tamén nos fai o póster, etc. A Xerencia de Xestión Integrada de Santiago, que nos dá o visto boas charlas, a veo a inaugurar, e a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, que se incorporou este ano como colaborador destas xornadas. Ben, e hoxe imos falar de... Imos falar de a enfermería como fonte de saúde. A verdade é que é un tema que eu lle tiña moitas ganas porque, bueno, sempre, cando falamos de problemas sanitarios, sempre os referimos todo a sobrecarga dos médicos, os médicos. E a enfermería, pois, queda aí, hoxe me entrevistaba todo o da radio de Porto do Son, e me preguntaba, bueno, e en realidad as enfermeiras que son como a vos, teñen os mesmos problemas, é dicir, el non sabía o traballo da enfermería en si mesma, se pensaba que a enfermería traballaba en función do que lle decía o médico, cando non, cando teñen un programa e unha xenda totalmente independente e unha xenda propia, que xoguemos cos mesmos pacientes, pois desde o médico poden ir á enfermeira, desde a enfermeira poden ir ao médico, pero hai pacientes que van canalizados ou ven á enfermería ou ven ao médico según as patoloxías e según os controis, tema de vacinación, etc., que ahora nos comentará Eva. Ben, e para entrar en materia, pois decir que Basolla Fernández, ela é enfermeira e en estes momentos é a voceira de Sanidade do grupo de Marea. Eu lle agradezo especialmente que poda vir porque de verdad teríades que ver a xenda de Eva e a xenda de calquera dos 3 parlamentarios que temos. Ahora están ca Comisión de Investigación sobre o tema dos recortes sanitarios, máis ben coa non comisión, porque está só o Partido Popular que deixaron, pero bueno, van a facer unha comisión paralela que vai a poder participar en esa comisión toda a xente que non participou na comisión organizada polo Partido Popular a súa medida. Entón, contar con Eva nestes momentos, pois a verdad é complicado, teñen as eleccións aí cerca tamén, sei que ten unha xenda complicada, pero bueno, ela está aquí hoxe e está con vos e nos vai a contar o que é a enfermería como fonte de saúde. Por suposto, grazas a Eva e grazas a todas e a todos, senón xa sabedes que isto non funciona. Vale, deixamos a Eva. Non fai falta que marche. Pero tens que traballar ali. Ali? Non. Ah, e faltas aquí? Sí. Perfecto. Muy bien. Bueno, eu quero agradecervos, desde logo, que me convidades a pasar a tarde e a falar con vos nestas xornadas, sobre todo polo que acaba de comentar José, de antigüidade que teñen e a relevancia que teñen, non? A importancia que ten o debate tamén sobre a propia saúde e os dereitos en saúde é moi importante para que a xente se empodere e coñeza cales son os seus dereitos e os defenda, dende logo, e a súa propia sanidade pública. Eu creo que, antes de empezar, hai que facer referencia que temos unha boa sanidade pública. Eu creo que sempre tivemos un modelo sanitario en España que foi moi bo e que foi moi pionero en moitos aspectos dentro da defensa da sanidade pública, aínda que a día de hoxe estemos, pois, como decía, nesa comisión dos recortes e denunciemos que, evidentemente, fundamentalmente, a ausencia de persoal sanitario suficiente, que ademais está sendo noticia moitos días nos medios de comunicación, teñen deteriorado o que é a propia asistencia sanitaria, pero sigue sendo un sistema bo, que hai capacidade, ademais de recuperar, se se poñen os medios materiais suficientes dentro do sistema público. Non sempre tivemos un sistema dentro de Europa de protección de saúde que era, pois, un dos mellores que tiñamos. E, efectivamente, eu son enfermeira, neste momento non podo exercer porque estou no Parlamento, e creo que 2 anos que levo no Parlamento é a primeira vez que alguén me convida a unha charla que fala da miña profesión, porque habitualmente sempre falamos en términos xerais dos problemas concretos de cada sitio, das infraestructuras, dos recortes en sanidade,
pero é certo que hai poucos espacios para falar dunha profesión como é a enfermería, que é unha profesión imprescindible dentro do sistema público de saúde e que todas son moi importantes, pero que digamos que unha ocupación estrutural dentro do sistema que atende desde a atención primaria ata aos hospitais e moitos outros aspectos que ahora imos comentar. E eu, bueno, sin cansarvos demasiado, quería comentar inicialmente un resumo do que foron no século XX a profesión de enfermería, que mudou moito. De feito, avanzou moitísimo máis que noutros países e a regulación dos estudios foi cambiando moito ao longo do tempo. Empecé aí non por nada circunstancial, poderíamos ter empezado antes porque había coidados que se corresponden co que os entendemos como enfermería previamente ao ano 1915, pero é certo que no ano 1915 se regulou por primeira vez a profesión, de alguna maneira tamén os propios estudios. Sabedes que antiguamente eran, obviamente, mulleres e moitas, fundamentalmente, congregacións religiosas ou congregacións de monxas en moitas ocasións, na maioría dos casos, e a instancias dunha desas congregacións se solicitou o goberno daquela, que estábamos por aquel dentro dunha monarquía, igual que agora. Eu non son moi fan das monarquías, pero daquela había tamén unha monarquía parlamentaria, e se solicitou ao goberno que regulase os estudios de enfermería, e naquel momento regulouse, publicouse no que agora é o BOE, que daquela chamábase de outra maneira, a primeira regulación de como se accedía aos estudios de enfermería, de quen podía acceder e de cales eran as materias que se podían estudiar, que tiñan esa diferenciación entre enfermeira, matrona e entre practicante. Daquela, ainda non era un estudio reglado, considerado obviamente universitario, nin nada polo estilo, era un oficio, pero digamos que por primeira vez quedaba patente dentro dun documento oficial como iban a ser eses estudios. Durante a Segunda República, o que houve foron moitos plans de saúde, se desenrolaron planificacións moi importantes nas que, como pode ser a saúde a muller ou a saúde rural, na que as enfermeiras e enfermeiros, fundamentalmente daquela mulleres, tiñan un papel importante como enfermeiras legisladoras para trasladar ese dereito á saúde en sitios que estaban máis alonxados e as auxiliares de inspección, que eran importantes precisamente para controlar como se aplicaban esos plans novos que había de saúde. Despois, obviamente, viu o golpe militar e durante a propia guerra había, evidentemente, profesionais tanto no bando dos golpistas como no outro bando, fundamentalmente traballando a través da Cruz Vermella, porque había que atender a propia contenda e despois a situación normal de saúde. Xa na ditadura, en 1952, aparece esa titulación de axudante técnico sanitario e pasa a ser unha profesión. A día de hoxe ainda hai moita xente que chama as enfermeiras e enfermeiros ATS, que é a abreviatura deste nome, porque dende aquela quedouse durante moitos anos, ata o ano 70, esa titulación e digamos que empeza a ser xa contidos máis técnicos, pero fundamentalmente contemplada como unha axuda ao profesional médico. Posteriormente, xa despois da ditadura, durante a democracia, regúlase no ano 77 a titulación universitaria, que basicamente é moi parecida a que temos a día de hoxe. De feito, ata fai algúns anos, ata o ano 2010 que aparece aí, eu estudiei nese plan como diplomado universitario de enfermería e de alguna maneira se condicionan a partir de aí as tarefas que temos as enfermeiras, que son diferenciadas das outras profesións, fundamentalmente da profesión de medicina, que era a que estaba vinculada sempre. No ano 87 aparecen dúas especialidades que sabedes que siguen funcionando a día de hoxe, que a de matrona, que todo o mundo a coñece, e unha que menos coñecida, que a de saúde mental, que ainda que hai moi poquinhas enfermeiras do plan antigo de saúde mental, sí que cando tiñamos manicomios, e agora están pechando, non quedanos o de Conso, pero había esa figura de enfermeira de saúde mental. E xa a partir de 2005 se empezan a regular en diversos decretos as especialidades que hai agora, que a parte da de matrona e de saúde mental son a de enfermería de traballo, a enfermería familiar e comunitaria, é dicir, a de atención primaria,
a de Xeriatría e a enfermeira e enfermeiro de Pediatría. Hai outra que está sin desenrolar, que é a de médico-quirúrxica, que son as enfermeiras que deberían traballar nos hospitais, ou que traballan nos hospitais, pero aínda non está despregada a residencia desas enfermeras. As enfermeiras e os enfermeiros facemos ou fan residencia como a que fan os profesionais de medicina, ten unha duración inferior, suele ser 1 ou 2 anos, dependendo da especialidade, na que se rota da mesma maneira polos distintos servicios. E no ano 2010 modifícase a adaptación nova de como é agora mesmo a titulación, é dicir, que ao longo dos anos foi mellorando, especializándose a formación da profesión e, dende logo, centrándose máis nas actividades propias da propia profesión. Bueno, eu creo que o decía José, que en moitas ocasións non hai moito coñecemento do traballo que facemos as enfermeiras, non? Hai moitos ámbitos, pero digamos que o xeto é, basicamente, tradicionalmente, dende o principio, coidar as persoas enfermas, que pode parecer bastante obvio, pero que ten un amplio, ahora vamos a ver, unha amplia variedade de competencias, e despois a prevención e a promoción da saúde, que é seguramente o propio da profesión e o máis importante a día de hoxe, e dende logo o máis importante dende o punto de vista da necesidade dun modelo que traballe na prevención da enfermidade, non? Entón, en función deso, en canto ao cuidado da enfermidade, é obvio que tradicionalmente, e tamén con ese traballo en algunhas ocasións interdependente, ou a veces dependente de medicina, non? Fixo a enfermería, tanto no cuidado da enfermidade das persoas enfermas terminais, nas persoas con unha discapacidade, con unha diversidade funcional, ou na atención das propias urxencias. Todo iso centra o traballo fundamental, sobre todo nos hospitais, fundamentalmente o traballo que fai a enfermería nos hospitais, nas consultas de especializada, na realización das probas, e tamén unha parte importante do control das persoas enfermas, tamén en atención primaria, en la que se dá de diferente maneira, non? Bueno, seguramente sabedes xa, porque a profesión é moito máis coñecida a día de hoxe, pero hai un traballo importante dentro das urxencias sanitarias. Cada vez as enfermeiras e enfermeiros están asumindo máis competencias a hora de facer, por exemplo, ahora mesmo os cribados dentro dos servicios de urxencias, é dicir, cando unha persoa chega enferma, ata fai algúns anos era un profesional médico ou que facía o cribado, dicir, cal era a gravidade inicial da persoa enferma, do doente. Agora mesmo estás implantando un modelo no que é enfermería o que fai ese traballo. É certo que con insuficiencia de persoal, que é un problema que temos estrutural no sistema e que necesitaríamos ter máis formación e máis enfermeiras e enfermeiros para facer ese traballo. Evidentemente, a presencia en todas as unidades de hospitalización, nos quirófanos, nas unidades de cuidados intensivos, nas unidades de cuidados paliativos, na atención hospitalaria a domicilio e, evidentemente, no control ordinario das persoas en atención primaria. Hai unha parte que é relevantísima, que é esa de prevención e promoción, que para mí, polo menos, é basicamente o corpus da nosa profesión, é dicir, o traballo dunha enfermeira é atender a promoción da saúde dentro da población, a nivel comunitario, pero evidentemente en xeral, e que se desenrola fundamentalmente en atención primaria. É certo que na atención hospitalaria se pode facer educación para a saúde, é moi importante, e como educar hábitos nas persoas que están enfermas para que a súa situación de saúde non empeore, pero nese elemento pois é fundamental a atención primaria. A investigación, que en moitas ocasións non é coñecido ou non se coñece que papel ten a enfermería na investigación, e dentro dos hábitos de cuidado pois é importante. Vamos a poñer un exemplo, fundamentalmente pois nas persoas enfermas diabéticas. Hai un campo moi grande que traballa a enfermería e que se pode facer moita investigación no que ten que ver coa propia alimentación, no que ten que ver co cuidado das persoas diabéticas, ou este é só un exemplo, ou en calquer outra índole. É un aspecto da profesión que está moi pouco desenrolado porque a miúdo
non hai medios materiais para poder facer ese traballo ou non hai persoa suficiente para ter tempo para dedicarse a esta parte. É algo moi importante e que, como a calquer outra profesión, igual que en medicina e que en calquer outra profesión, fai avanzar a propia profesión. Investigar, coñecer novas formas de mellorar a atención que se proporciona aos pacientes, pois é moi importante para calquer profesión e fundamentalmente para unha profesión que está pegada e achegada ao doente como é a enfermería. Ao final, somos os que estamos en contacto continuo a pé de cama e somos os que estamos en contacto continuo a pé tamén de domicilio no caso de atención primaria. En canto ás políticas de saúde e a xestión, tamén hai un papel importante, é dicir, como debería haberlo, polo menos, como profesión estrutural que forma parte do sistema, debería ter un papel en como se xestionan os centros sanitarios, en cales son as políticas que se diseñan por parte dos gobernos, neste caso, en materia de saúde, e trasladar a importancia da introducción desa prevención e desa promoción nas políticas de saúde. Cando os gobernos xestionan ou diseñan como vai a ser o sistema sanitario público, neste caso sempre me refiro ao público porque fundamentalmente para o que traballo e para o que defendo, non? Pois debería ter esa presencia e hai esa capacidade, de feito forma parte da nosa formación dentro da propia universidade. E obviamente a formación de outros profesionais, tanto de outros enfermeiros e enfermeiras como de auxiliares de enfermería, ou a formación e educación en materia de educación para a saúde para o resto da poboación. A mí me parece que esta parte é a máis importante porque, o decía ahora, seguramente é a que está como menos aproveitada da profesión. Nos hospitais hai actividades propias da enfermería, que é o control da saúde, o control da alimentación, o estado do paciente, como está de ánimo, como está físicamente, pero hai moitas actividades que son dependentes de outros profesionais, pois de medicina, de fisioterapia, de outros compañeros e compañeras cos que se traballa en equipo. No caso da atención primaria hai moito máis campo para desenrolar as propias competencias da profesión. Que sucede? Se necesita moito persoal. A atención comunitaria significa non só a atención ás persoas que están enfermas, sino a atención ás propias familias, a educación para a saúde das comunidades. Eu sempre poño un exemplo. Eu tive a sorte que estudiei nun colexio público no que os enfermeiros e enfermeiras do centro de saúde que tiñamos cerca viñan a facer educación para a saúde dentro do centro de saúde. É certo que pasaron os anos e cada vez había menos persoal e deixaron de facer eses plans de saúde, pero hai un traballo moi importante que é educar tamén aos nenos e nenas. E introducí aí ese punto de enfermería escolar porque é un elemento que, nos no Parlamento, no meu caso, a través do noso grupo, propusemos na mesma ocasión, deuse o debate e votouse en contra, pero eu creo que un debate ben interesante. De feito, agora hai xente traballando para levar por parte de colectivos sociais esta proposta ao propio Parlamento, porque seguramente, ainda que a educación é importante para todas as persoas, a educación para a saúde, o momento máis importante, como noutras cousas, de facer educación para a saúde é seguramente a etapa escolar, non? Ese é o momento no que a enfermería debería ter un papel importante, non só porque estar nos colexios sirva para atender necesidades de nenas e nenos que podan ter unha enfermidade, un problema de saúde, unha alerxa, unha diabetes, sino porque a educación para a saúde debería formar parte do propio currículo educativo. Educar e ter hábitos saludables prevén despois problemas de saúde no futuro e, polo tanto, debería ser un elemento central. Eu decía que tiven a sorte de que nos ensinaron tanto educación a nivel de alimentación, de dietas, nos ensinaron educación a nivel de prevención das enfermedades de saúde de transmisión sexual, nos ensinaron emerxencias e primeiros auxilios, nos ensinaron unha serie de cousas, de coñecementos que eu tiven a sorte de ter, pero que debería de ser para todas as nenas e nenos e debería de estar arreglado. Eu creo que aí é un campo que está aínda sin desenrolar e que vai a ter no futuro, debería ter un protagonismo importante. E, evidentemente, como comentaba antes, a investigación en materia de promoción da saúde. Eu creo que moitas das dificultades que estamos tendo a día de hoxe de hipermedicalización, de
incluso o nivel de deterioro da saúde e o nivel de recurrir por parte do sistema aos fármacos que son moi necesarios e que hai que empregalos e importantísimo telos, pero que en moitas ocasións se solventan tamén con hábitos de vida que sexan saudables, con un control previo da saúde, non só do habitual, do peso e destas cousas que todos coñecemos, sino de outros componentes máis básicos que se coñecen cando se interactúa a nivel social. Hai outra profesión, ou se non estamos falando dela, que tamén os traballadores e traballadoras sociais, que teñen tamén un papel moi importante dentro de que é o equipo na atención primaria, que é coñecer as condicións de vida nas que vive a xente, que afectan directamente a súa saúde. Eu creo que a partir de aí creo que hai que falar de cal é a situación actual e de cales son os retos da profesión. No caso da atención hospitalaria, das unidades de hospitalización e das urgencias, como sabedes, estamos vivindo un proceso no que, desgraciadamente, nos últimos anos perdimos moito persoal. Ahora mesmo temos aberto nas urgencias do Hospital Clínico en Compostela unha folga, un conflito laboral dos traballadores que están defendendo que non hai persoal suficiente para atender a xente nas urgencias que cada vez se colapsan máis. Neste sentido, a enfermería, como receptor e continuo dos doentes e como elemento que está en contacto continuo, sufre moito, ten un problema moi grande, todas as profesións evidentemente, pero cando hai pouco persoal ou cando ten unha dificultade nas unidades de hospitalización. Tamén hai que ter en conta a baixa, digamos, introdución das especialidades de enfermería que vos trasladaba antes. Creo que nese sentido, a partir de agora, debería de ter un papel importante esas especialidades, como en calquera outra profesión, a necesidade de que os profesionais se especialicen e estén traballando en áreas concretas sucede tamén na enfermería. E a día de hoxe, a implicación que hai por parte dos gobernos a hora de dar mellor atención, mellor tratamento e de ter enfermeiras e enfermeiros especialistas, pois está sendo moi limitada. As compañeras que traballan nos hospitais, eu fundamentalmente desenrolei a miña actividade profesional en hospital, en la que tamén traballei en primaria, teñen verdadeiras dificultades para levar a cabo a día de hoxe o seu traballo polos recortes nos últimos anos de persoal que ademais sufrides todas nas propias listas de espera e nas dificultades que hai para acceder a unhas unidades e nas propias urgencias. No que ten que ver coa atención primaria, a situación non é moi diferente e estes días estábamos discutindo os orzamentos no Parlamento e falábamos do escaso aumento prácticamente nulo que hai nas partidas de persoal. Temos un problema grave que se está vendo en medicina de atención primaria e en pediatría, pero que tamén se está vendo en enfermería, da ausencia de persoal suficiente para atender aspectos básicos como é todo o que se atende na atención primaria, que antes non o despreguei, pero aparte do que falamos, a vacinación, que facía referencia José, o control dos nenos e nenas sanos, o control dos adultos sanos tamén, e o control dos adultos patolóxicos, o control da diabetes, o control en moitas ocasións desas hipertensións, deses sintróns, deses tratamentos, e, polo tanto, nese sentido é necesario o incremento de persoal en atención primaria porque estamos pasando por unha etapa de dificultade real. Ata fai algúns anos non había nunca problemas para sustituir as profesionais enfermeiras porque sempre había compañías nas listas de contratación. Pero é certo que estamos volvendo a situación na que hai unha precariedade tan elevada dentro do sistema que a xente se marcha en ocasións. E a veces non está sendo tan doado sustituir as compañeras. E despois hai un elemento que é relativamente novidoso, ainda que levamos anos para que se recoñeza a profesión ou a posibilidade de prescribir, pero eu creo que debería de aplicarse a menor brevidade porque creo que vai a servir tamén para desatascar e para agilizar parte do sistema. Durante moitos anos se reclamaba que as enfermeiras e os enfermeiros poderamos prescribir algúns medicamentos, certos medicamentos. Durante a nosa etapa académica, na universidade, temos formación tamén en farmacoloxía, en farmacia,
e a parte deses coñecementos se poden aplicar precisamente para facilitar cousas como, por exemplo, que estábamos falando, o tema da vacinación ou aspectos que se fan de maneira sistemática e que poderían facilitar e axilizar e precisamente evitar esas esperas que hai en atención primaria e tamén en algúns aspectos da hospitalaria, pero fundamentalmente eu creo que vai a ser un elemento no futuro próximo que debería de ter un papel fundamental na atención primaria. As urxencias de atención primaria, que as poño aí porque tamén estamos en pleno conflito dos puntos de atención continuada dos PAC. Temos unha necesidade imperiosa de ter moitos máis profesionais para atender as urxencias e en moitas ocasións falamos do modelo sanitario e eu creo que a primaria, as urxencias da primaria, tanto para a medicina e tamén para a enfermería, son un elemento que achega máis a xente. Acudir a un centro hospitalario en ocasións é moito máis complexo, é máis difícil, está máis lonxe e, dende logo, fortalecer ese sistema e, dende logo, que teñamos máis profesionais para atender ese aspecto é relevante tamén dentro da propia profesión. E despois, fundamentalmente, o que comentaba antes, en materia de prevención e promoción. Eu insisto moito nesto na promoción da saúde porque, desgraciadamente, estamos nun momento no que, ademais, a poboación está envellecendo, xa temos un problema real no que necesitamos que a xente se coide desde o principio, que se prevea na medida do posible as situacións que levan a enfermar e que, ademais, creo que debería de estar fundamentalmente relacionado con ese papel de enfermería na educación para a saúde. É un elemento central. Sei que igual é un pouco denso non falar desto, pero falar da profesión é fundamentalmente falar dos lugares ou do papel que desempeña a profesión nos diferentes campos onde está. E despois, como comentaba antes, o tema de investigación que está moi pouco desenrolado e que é imprescindible a hora de traballar, pois que se pode investigar en esa propia educación, que se pode investigar en materia de atención a diabetes, en materia de atención a hipertensión, en materia de atención aos nenos e nenas, en materia de atención ás mulleres en idade fértil. Hai moitos campos nos que deberíamos de poder traballar e que, desgraciadamente, a día de hoxe non estamos tendo recursos para poder facelo. Eu creo que o papel da enfermería é imprescindible nun modelo basado fundamentalmente nese modelo preventivo. E nos últimos anos, ese deterioro que decía do sistema sanitario público está facendo que pasemos dun modelo que debería de ser de prevención, que estaba camiñando dende os anos 80 e 90 a ser un modelo basado na prevención, na promoción da saúde, na educación, nalgo que é fundamental dentro da profesión de enfermería, que se chama o autocuidado, que é un dos pilares básicos da nosa profesión, un dos conceptos básicos, a un modelo puramente asistencialista, como que existía antes, probablemente na ditadura, cando estaba explicando eu que existían eses ATS, eses axudantes técnicos sanitarios. É dicir, a día de hoxe, a pérdida de recursos fai que se poida dedicar menos á educación, pero tamén mudou o concepto de dereito á saúde por un modelo máis asistencialista no que as persoas, se teñen fundamentalmente dentro do ano 2012, que se cambiou a protección á saúde, outra vez volvendo ao modelo de aseguramento, as persoas, se teñen seguro porque traballan, están xubiladas e, por tanto, teñen un seguro específico, poden acceder á saúde, e se non, teñen que buscar unha maneira de acceder a esa saúde por outro tipo de métodos. Eu creo que o exceso de medicalización entendida non como a profesión médica, sino como o exceso de atención con medicamentos, con hospital, con introducción de outros elementos que son máis propios dunha atención hospitalaria, vai en detrimento, dende logo, dun modelo de prevención e de promoción á saúde. Por suposto, os hospitais, a medicación, todos eses elementos son imprescindibles cando hai unha enfermidade, pero temos que camiñar cada un modelo preventivo, e eu creo que aí a profesión de enfermería é, eu creo que o elemento central dese modelo de prevención e de promoción da saúde, claro que camiñar, e eu penso que simplemente se poderá camiñar aí se hai unha vontade, dende logo, dende os gobernos e dende os legisladores, os que agora mesmo temos unha responsabilidade política, traballamos e insistimos
en facer propostas nese sentido, no que se camiñe cada un modelo que sexa que poña de verdade ao paciente e ás persoas como responsables da súa propia saúde, dándolle elementos educativos, dándolle elementos de formación e podendo a saúde a traballar para facer, pois digamos, para ter un país no que realmente a saúde sexa un dereito fundamental e non, dende logo, un elemento circunstancial aos aspectos económicos, como está acontecendo a día de hoxe. Eu non quería ser extensa, porque a mí me parece que falar dos elementos profesionais dunha profesión se fai a veces un pouco denso, e a mí me apetecía máis que preguntárades ou que propuserades, porque eu creo que é máis interesante abrir preguntas e a partir deso pois desenrolar os aspectos relacionados coa propia charla e coa propia profesión de enfermería. Moitas gracias. Había un lugar lonxano, onde os homes tiñan bestas e cabalos, e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Un día de maio antra a carballeira sonou un cantar, que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. E terán un río de augas moi claras, que mova o muiño pra moer o gran. E terán un río de augas moi claras, que mova o muiño pra moer o gran. Agora, meu neno, xa quenceu o berce, durme que tua nai o avalará, e recorda sempre que contra a carballeira sonou un cantar, que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. E así terán bestas e cabalos e vacas e bois, ovellas e cabras, e terras labradas onde traballar. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán. Que todos os nenos sorrían sempre, pois son a semente do vindeiro mañán.